Ribeira destapará a escultura de Penalta que recorda as vítimas do franquismo. Para homenaxear as persoas que sufriron represalias durante o franquismo, o Concello de Ribeira presentará a nova escultura de Soledad Penalta este venres no Malecón, un acto que busca recoñecer as vítimas que loitaron pola liberdade. Acto de homenaxe, memoria, de lembranza de todas as persoas que sufriron represalias durante a ditadura franquista. Non só as persoas que deron a súa vida polos valores da democracia, da igualdade e da paz, senón tamén persoas que sufriron pois, o exilio, represalias aquí no noso propio concello durante uns 40 anos de ditadura que nunca, nunca poden volver. E para que nunca poidan volver eses tempos pasados, pois temos que facer unha lembranza e un recoñecemento especial a esas persoas que deron a súa vida por valores tan democráticos como esa paz, esa igualdade, esa liberdade. Non? Me parece unha cousa que, bueno, dende cultura temos que apoiar, non? Sempre digo que, ben, que non coñece a súa historia, está de un xeito condenado a esquecela. Estas cousas, pese a ser cousas duras, son de importancia, pois, rememoralas e facer honra. É un acto de verdade. De verdade histórica a favor das vítimas. Unha verdade que nos di que eles e elas foron represaliados pola defensa das liberdades dos dereitos humanos. Amigos, amigas, nos anos 30, en Europa, en Galicia, a defensa da liberdade podía acarrexarche a morte. A estes nosos convecinos, a defensa deses ideais, truncou a vida a eles e aos seus familiares. É tamén un acto de xustiza. Xustiza para eles, para as súas familias. Queremos que alumee a verdade, que se faga xustiza con tantos dos nosos convecinos e convecinas, máis de 100 familias atacadas pola gadoupa fascista. Recuperemos os seus nomes, dignifiquemos a súa memoria. E o acto do venres pretende camiñar nesa dirección. Contará con historiadores, a escultora Soledad Penalta e moitas das familias das persoas asasinadas durante a ditadura franquista. Con historiadores como Xosé Antonio Pérez Fernández da Memoria Histórica, pero tamén con persoas vinculadas ás familias desas persoas represaliadas, como é o caso de Celia García ou de María Dolores Alnés. Evidentemente, pois tamén imos contar coa escultora, con Soledad Penalta, que tivo pois a ben facernos esa magnífica escultura, e coa intervención musical de Esperanza Mara. A homenaxe será este venres ás 8 da tarde na carpa instalada no Malecón de Ribeira.